E fíxense no novo sinal de tráfico que se está facendo viral porque a lenda, nunha interpretación puramente literal, proíbe o paso a todo o mundo agás aos mortos. Está no acceso ao cemiterio de Corrubedo. Esta é a reacción espontánea cando un se decata o sentido literal deste sinal de tráfico que está dando moito que falar nas redes sociais. Fíxose viral e é que a redacción do cartel complementario non é do máis atinada. Quen máis, quen menos, bota un sorriso. Hombre, que che vai a provocar? E o pensamento que me ven xa foi, e diño, Dios mío, pero vamos a ver, vamos a levantalos do cementerio para vir aquí, para entrar e salir. Yo pensé que los muertos no se movían, O sea, pero ya lo dice el refrán, no te acostarás sin saber una cosa más. Fallo de redacción, ¿no? Sí. O sinal levános colocados en que ninguén reparara no erro, pero sempre hai quen saca a punta a todo. A intención da policía local era evitar atascos no acceso ao cemiterio, sobre todo no verán, en que os turistas que van visitar o faro abeiran nesta travesía que leva ao cemiterio. Entonces viñan os coches e a calle estreita non se podía pasar. Incluso ao final de todo hai veces que viñan unhas caravanas e quedaban encaixadas. Entón, claro, se había un entierro, había calquera cousa, chegábamos e non había onde aparcar, non había nada. Dende o Concello xa anunciaron que van modificar o cartel, sorprendidos, iso sí, coa repercusión mediática que está tendo o tema. Nadie dou importancia, deron ya ahora neste momento, non sei quen foi, algún que pasou por aí, pois, quería facer o chiste. Pero está ben que se ría que hai tempo para rirse.